Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quixeres. Historia Takeaway. A Guerra Civil. Neste episodio non imos falar da Guerra Civil. Pero que dis se titula Guerra Civil? Ben, explícome un pouco mellor. Non esperes que fale da guerra en sí, do conflito bélico, das batallas, das frontes do armamento. Non vai ser o que me vai ocupar. E non porque non goste disto, que en verdade non me atrae especialmente. Aínda que teño que recoñecer que un tema este da historia militar que triunfa non son os podcasts con miles de escoitas, sino tamén en numerosos documentais que podes ver na tele ou en artigos de revistas de divulgación de historia. A Guerra Civil en Cor, a Guerra Civil como nunca viches, isto das guerras ten un público fiel. Ben, mais independentemente dos meus gustos, o que me leva a centrarme noutros aspectos é, como sempre, o que nos piude a ciuga para as probas a BAU. E coido que é abondo interesante. Sobre que vai este episodio logo? Pois centrareime na sublevación militar, no seu contexto e na súa organización. Os dous bandos en conflito, coa división de España en dúas zonas, unha abaixo a poder dos sublevados e outra fiel á República. E, por último, a dimensión internacional da Guerra Civil. Imos. As reformas. O punto de partida. Unha vez escoitei que cando estás perdido nun tema e non sabes por onde comezar, o mellor que podes facer é comezar polo principio. Unha señalidade. Mais cal é o principio? Nos manuais de historia adoitan comezar preguntándose polas causas, polo porqué. Así, para falarmos do contexto en que se produciu a sublevación militar que deu inicio á Guerra Civil, cumpriría afondar un pouco nas causas. Mais tampouco é tan sinxelo. Só verás, non existen explicacións unidireccionais. Por esta causa, esta consecuencia. Hai múltiples causas que nos permiten explicar a sublevación militar que deu orixe á Guerra Civil. Para xa me contradicir de inicio, vou comezar pola causa final, a última. Se me preguntasen por que comezou a Guerra Civil, obviamente diría, porque houve un golpe de Estado militar contra o goberno da República, liderado por un grupo de xenerais, Franco, Sanjurjo, Mola e outros, en xullo de 1936. Digo obviamente, mais ten cuidado, porque existe unha corrente revisionista da historia que busca cargar as culpas no goberno da República tanto máis que nos propios militares golpistas. Dígocho porque hai un par de anos a Ciuga presentou no exame sobre este tema un texto desta corrente revisionista, incidindo nisto do revisionismo que habería que explicar. Xa escoitarías máis dunha vez que a historia a fan os vencedores. Se durante 40 anos, coa ditadura franquista, só houbo en España unha única visión da Guerra Civil, non só favorable, senón laudatoria dos xenerais golpistas, Franco á cabeza, que viñeron a salvar a patria, foi a chegada da democracia, a profesionalización da historia a través das e dos historiadores que traballaban en principio nos diferentes departamentos de historia contemporánea das universidades, que aplicaron rigurosamente un análise histórica dos acontecementos, o que permitiu un cambio de visión. Con todo, nestes últimos anos, apareceu un revisionismo histórico, que non é exclusivo de España, non penses, tamén hai revisionismo no tema do nazismo e da Segunda Guerra Mundial. E que moitos, por non dicir na maioría dos casos, sustentas en presuizos ideolóxicos máis que en interpretacións que avalen datos corroborados. Despois de todo este rollo que te acabo de soltar, comecemos. Causa: o golpe de Estado militar en xullo de 1936. Ostras, que sorpresa, pensarás. Os militares dando un golpe de Estado na España contemporánea. Onde vería eu isto antes? Modo ironía on.
Porque se estiveches atentos aos acontecementos da historia contemporánea de España, verías a sucesión de golpes de Estado, pronunciamentos, como se chamaban no século XIX, que se deron xa dende o reinado de Fernando VII. Pronunciamentos que nos falan do peso dos militares en política, do seu continuo intervencionismo, e este de Franco e compañía non deixa de ser outro máis, que non o último, porque tamén poderíamos falar da tentativa fracasada de golpe de Estado de Tejero no ano 81. Este continuo intervencionismo dos militares na vida política, derrubando ou mudando gobernos e réximes ao longo do tempo, a través dos recurrentes recursos golpes de Estado, é a outra cara do fracaso dunha verdadeira reforma liberal en España, onde a grande maioría da poboación estivo sempre marxinada da vida política. A Segunda República foi a primeira proposta democrática da historia de España, mas contou con as enormes dificultades de partida, que xa vimos no episodio dedicado ao establecemento da Segunda República, marcadas polo retraso económico, os fortes desequilibrios sociais, as altas taxas de analfabetismo e mesmo o peso ideolóxico enorme que seguía a manter a Igrexa. Esta foi a situación que tentou facer fronte ao primeiro goberno republicano, con todas as dificultades que tiveron. Porque xa metidos no contexto republicano en tempos da Segunda República, é o programa de reformas que se tenta levar a cabo o que está detrás máis directamente do golpe de Estado. A Segunda República deu voz social e política a novos grupos sociais que reclamaban o seu protagonismo, o proletariado, as clases medias e baixas, os xornaleiros e pequeno campesiñado. En fronte, as elites sociais tradicionais, oligarquía terratenente e alta burguesía, que gobernaban o país dende a Restauración, co apoio dos militares. E estes querían manter o monopolio do poder. As reformas que se propoñen desde os gobernos republicanos de esquerda supoñen un ataque frontal ás súas bases de poder. As reformas, que como lembrarás xa vimos noutro episodio, inténtanse desenvolver nunha España que vive unha forte polarización e radicalización social, con posturas maximalistas que impiden chegar a acordos para resolver os problemas do país. Todo nun marco onde se difunden as novas ideoloxías deste tempo, o fascismo e o comunismo da URSS. O amplo e profundo programa de reformas da Segunda República están detrás do golpe militar do 36. A polarización social acentuouse entre quen pulaban polas reformas e quen estaban contra delas, os conservadores, que se volcarán cara a posturas fascistas. Mas tampouco houve unidade entre as forzas de esquerda que defendían as reformas. A frustración pola súa lentitude, ou directamente por quen as vían insuficientes, decantándose por unha saída revolucionaria, xa de corte anarquista ou socialista comunista, afondaron esta tensión social e política arredor do proxecto reformista da Segunda República. O contexto. Son as eleccións do 36 coa vitoria da Fronte Popular o que está na orixe da sublevación militar. A Fronte Popular, unha coalición electoral de partidos que ían dende os republicanos de esquerda até os marxistas, apoiada mesmo polos anarquistas, concurrir ás eleccións cun programa claro, a reanudación das reformas propostas no bienio reformista. E o goberno, formado únicamente por republicanos de esquerda, tal como acordara na coalición, así o fixo nada máis chegar ao poder. Amnistiaron os presos, restableceron as medidas derrogadas no bienio de dereitas en relación á Igrexa, á educación e ao exército, apartando os militares conservadores antirrepublicanos, impulsaron os estatutos de autonomía vasco e galego e, especialmente, non só retomaron, senón que aceleraron a reforma agraria. En só 3 meses, de maio a xullo do 36, ocupáronse máis terras, aquelas que o Instituto de Reforma Agraria entendía que eran de utilidade social, que en todos os outros 5 anos da Segunda República. As forzas de dereita, derrotadas nas urnas, non esperaron a acción do momento do goberno. Xa coñecidos os resultados electorais, optaron pola opción do golpe militar como única saída posible. Constituíronse nun verdadeiro contrapoder, conspirando contra o goberno electo. A conspiración militar,
O golpe de Estado de 1936. O golpe de Estado de 1936 foi premeditado e planexado. Xa antes de que o xeneral Mola tomara en abril a dirección golpista, desde o propio febreiro dende as eleccións, aínda non constituído o goberno e para evitalo, as forzas de dereitas tentaron declarar o estado de guerra para que os militares tomasen o mando do país. O goberno que estaba naquel momento non aceptou e acelerouse a subida ao poder do goberno da Azaña. Houbo múltiples conspiracións militares, mas foi a coordinada por Mola a que se levaría a cabo en xullo do 36. O goberno era coñecedor de que se estaban a producir conspiracións, mas non sabía en concreto quen e cal. O plan dos golpistas era claro: iniciar o golpe coa sublevación do exército en Marrocos, estenderse rapidamente e dominar toda a península, eliminando sistemáticamente a todos os contrarios á sublevación. A situación de violencia nas rúas, o deterioro da orde pública, con numerosas folgas, ataques ao clero e saqueos e queimas de igrexas, mais en especial coa violencia política, foi o que lles levou a precipitar o golpe, un 18 de xullo, despois que uns días antes fose asesinado o líder conservador José Calvo Sotelo en resposta ao asesinato previo de José Castillo, un socialista tenente da Garda de Asalto. Cales foron as xustificacións dos golpistas? Que móviles tiñan? Non sería raro que te poñan un texto de Franco, a declaración do estado de guerra do 18 de xullo de 36, para que poidas falar das xustificacións dos golpistas. Non te debería sorprender. Atopamos, diríamos, o típico: a necesidade de que o exército, atendendo ao desexo da maioría da poboación, vele pola unidade e a salvagarda de España, o exército de novo co papel político de garante da unidade de España. A necesidade de ter un goberno forte, que impoña a súa autoridade e a orde, para que poida haber xustiza. Fai tamén Franco unha referencia contra a ideoloxía marxista da loita de clases, dando a entender que ten que defender a burguesía fronte ao proletariado, que no fondo é unha defensa da propiedade privada. Se ves, non hai moita novidade co que foi o discurso que justificaba en 1923 Miguel Primo de Rivera o seu golpe de Estado. Agora sí, faltaría a referencia á defensa da fe e da tradición, e tampouco aparece explícita a influencia fascista que podemos atopar nos que apoian o golpe no 36. Male o que intente de encubrir Franco, isto non é un golpe para restablecer a xustiza dentro da República, é un golpe contra a República, a orde constitucional e todas as reformas que se estaban a levar a cabo. E isto mesmo é o que poderás comentar se aparece o texto do goberno republicano. Insistirán no carácter do golpe de Estado militar contra a orde legalmente establecida. O golpe militar, entre o éxito e o fracaso. O xeneral Mola artellara unha sublevación onde se xuntaban unha trama civil que daba apoio político e económico aos golpistas, ademais da trama militar, que era quen o ia executar. O golpe iniciouse en África, declarándose o estado de guerra en Canarias e Marrocos. Franco, que estaba destinado en Canarias, desprazouse en avión cara a Marrocos. Mais o éxito do golpe non se estendeu como estaba previsto polos xenerais sublevados. Houbo adhesións e triunfos puntuais nalgúnas cidades: Pamplona, Sevilla, Valladolid, Burgos, Zaragoza ou Mallorca, mas fracasou nas principais cidades: Barcelona, Madrid e Valencia, e outras como Oviedo. Na nosa terra, o golpe triunfou, malia as tentativas de resistencia en cidades como na Coruña ou Ferrol ou Vigo. A Guerra Civil, que durará 3 anos, entre o 36 e o 39, é o resultado de que este golpe non foi nin un éxito nin foi derrotado. Os golpistas non foron quen de impor os seus plans, mas o goberno non foi quen de acabar cos sublevados. A guerra dictaría a sentenza 3 anos despois. O éxito ou fracaso do golpe nas diferentes zonas veu marcado primeiro pola capacidade de se coordinar dos propios sublevados. Tamén polo grau de reacción das forzas populares contra o golpe. Sempre temos que ter en conta a indecisión inicial do goberno republicano, que con algunhas decisións que tomou, como a da desarticulación dos corpos militares onde sospeitaba e entendía que podería haber unha sublevación,
reduciu finalmente as forzas que eles mesmos o exército republicano contaba. Mais foi sobre todo a negativa do goberno inicial a entregar as armas á poboación, en concreto as forzas proletarias, para se defender do golpe, polo medo que tiñan os republicanos a unha revolución social. Isto foi o que dificultou a reacción ante os golpistas. Nas zonas onde a poboación se autoorganizou máis rapidamente, a sublevación fracasou. As dúas Españas. Tralo golpe, España ficaría dividida en dúas, a zona baixo control da República e a zona baixo control dos sublevados, que eles denominarían nacional. Porque a linguaxe tamén xoga, é fundamental a propaganda. Non é un golpe de Estado. Tras a vitoria, eles falarán de glorioso alzamento nacional. Porque eles son os nacionais e os outros antiespañois. Eles os azuis, os outros os vermellos, dous bandos enfrontados. A configuración dos bandos. Non houbo espazo para os indecisos. A guerra obrigou a todo o mundo a se posicionar. O exército, teóricamente dividido, finalmente tivo máis peso no bando sublevado. O exército de terra estaba dividido, mais o sector fiel á República ficou desarticulado e tivo que comezar de cero. A Mariña e a Aviación, que se posicionou moi maioritariamente fiel á República, mais a falta de material e suministros, así como a acción dos exércitos alemán e italiano a prol dos sublevados, desequilibrou cara ao bando golpista estes dous sectores. Nos outros corpos, a Garda Civil, agás en Barcelona, apoiou casi na súa totalidade o golpe, fronte aos outros corpos, como a Garda de Asalto ou dos Carabineiros, que se mantiveron fiéis ao goberno republicano. O bando republicano. Os seus apoios fundamentais foron as masas obreiras urbanas das cidades industriais, os jornaleiros do sur da península, así como a pequena burguesía urbana. No bando sublevado, a poboación católica e conservadora das cidades, os pequenos e medianos propietarios agrícolas, apoiaron maioritariamente o golpe. No bando golpista, compre destacar fundamentalmente o papel da Igrexa Católica, que non só apoiou o golpe, senón que lle dá unha cobertura ideolóxica convertendo a guerra nunha cruzada contra o comunismo. Converten os golpistas en defensores da fe, da orde e da tradición. Non farán ningunha crítica á represión que estes van facer de xeito sistemático, asesinatos incluídos, nas zonas baixo o seu control, denunciando pola contra a que se vai facer na zona republicana. Porque desde un primeiro momento vaise producir unha violencia desbocada nos dous bandos. Na zona sublevada, como xa indiquei, planificada e executada como a represión de Estado, na busca de exterminar a todos os opositores á sublevación, entre eles todos os cargos das diferentes institucións da República. Isto vese ben na Galiza, onde prácticamente sin conflito aberto a represión e os asesinatos foron numerosos. Na zona republicana tamén se levará a cabo unha forte represión, mais ante a ausencia dun poder organizado, esta realizarase dende abaixo, sen unha xerarquía nin un control central establecido. Fica así unha España dividida, cada unha baixo control, xa dos militares golpistas, xa das forzas a prol da República. Non penses nunha poboación entregada á guerra, nin pola fe, nin pola República. Cada vez hai máis estudos que mostran como unha maioría da poboación, por azar xeográfico, por se atopar na parte controlada por uns ou por outros, participou na contenda a prol do bando que lle tocou. Non lle quedaba outra. Tamén se descobren a gran cantidade de desertores que se produciron. A dimensión internacional do conflito. Non se pode entender a guerra civil sen atender ao contexto internacional. Como xa mencionei, as novas ideoloxías emerxentes, isto entre comiñas, fascismo e comunismo, están moi presentes no conflito. As potencias fascistas, que en 1936 están casi no seu máximo apogeo, Alemania e Italia, serven de referente ideolóxico aos golpistas,
ademais de apoio económico e militar fundamental, imprescindible, sen o que non se entendería o desenlace da Guerra Civil. O comunismo da URSS, na versión stalinista, tamén inflúe de maneira directa no bando republicano. Neste caso non só ideolóxicamente ou con apoio, sino tamén contribuindo a enfrontamentos dentro das propias forzas de esquerda, en especial entre comunistas e anarquistas. Dende o primeiro momento, a guerra tivo unha fonda repercusión e trascendencia na esfera internacional, en especial en Europa. Dende o punto de vista ideolóxico, enfocouse o conflito como unha loita entre o fascismo e a democracia liberal. Verás que unha idea moi simplista, mais que tivo un éxito no imaginario político do momento, político e social. Con todo, o máis importante para as diferentes potencias europeas era o posible impacto sobre o equilibrio, o tenso equilibrio político que existía na Europa e no mundo neses momentos. Pensa que 3 anos despois comezaría a Segunda Guerra Mundial. A posición oficial concretouse no Comité de Non Intervención celebrado en Londres o 1 de agosto de 1936. Coa participación de 30 países, decidiuse non enviar apoio militar e reducir o conflito ao contexto interno español. A idea era evitar a extensión da guerra en Europa. Quen apoiaban esta idea era principalmente Gran Bretaña e Francia, as dúas democracias liberais máis importantes de Europa, e que, al principio, deberían ser as que máis apoiasen a República. Mais todo na práctica foi un paripé, unha farsa. Asinaron non enviar armas, mas as potencias fascistas si que o fixeron, desequilibrando a guerra en favor dos golpistas, de Franco. Tamén se acordou pechar as fronteiras, aspecto que Francia cumpriría e mantivo até 1939, pouco antes do final da guerra. Xunto a Francia, Gran Bretaña, Italia e Alemania comprometéronse a controlar a fronteira marítima. E como xa falei, isto de novo beneficiou o bando dos sublevados. Insisto, no contexto internacional, o bando sublevado foi o grande beneficiado. Tivo unha fonda vinculación co fascismo europeo, que unía intereses ideolóxicos e políticos. Alemania deulles apoio militar e logístico, enviando tropas á península e xogando un papel central coa Mariña, como no traslado das tropas sublevadas no inicio do golpe en Marrocos que levou as tropas á península, ou coa aviación, como a coñecida Lexión Cóndor, que bombardeou sistemáticamente as posicións republicanas e que Picasso amosou ao mundo co seu cadro Guernica. Mais non abondou a Alemania. Italia tamén lles aportou material bélico e militar, asegurando o control marítimo no Mediterráneo. E Portugal, militares, así como aseguroulle o paso de víveres ao exército republicano. A situación para o bando republicano era ben diferente. Francia e Gran Bretaña apostaron pola non intervención. Preferiron unha vitoria dos golpistas a unha posible vitoria republicana que supusese unha posible extensión da revolución social en Europa, é dicir, nos seus propios países, temían máis o comunismo que o fascismo. A República só contou co apoio de México, máis testemunhal que outra cousa, e co apoio da URSS de Stalin, que lles enviou asesores militares e lles vendeu armas. Un importante papel xogaron as brigadas internacionais, formacións militares constituídas por voluntarios estranxeiros. Calcúlase que virían a España apoiar a República entre uns 40.000 e 60.000 persoas, aínda que nunca coincidiron ao mesmo tempo máis de 20.000. Formada principalmente por obreiros e intelectuais, tiveron un gran papel na defensa de Madrid, mais fundamentalmente co apoio moral que deron ao bando republicano. Marcharían en outubro do 38, coa guerra xa casi perdida debido á presión internacional dos seus países. E Estados Unidos? Pois a grande potencia internacional fixo negocio, respetando no papel a non intervención, mais vendendo armas e petróleo a empresas privadas que sí que estaban implicadas na guerra. Dise que a guerra civil serviu ás potencias fascistas, Alemania especialmente, como campo de probas militares para a Segunda Guerra Mundial. A política de non intervención foi unha farsa. O
O apoio internacional que tiveron ambos os dous bandos só serviu para prolongar a guerra civil, co que supuxo en número de mortes e destrucción. Tamén axudou a desequilibrar o conflito, dándolle unha vantaxe militar fundamental ao bando golpista, o que lles levaría a gañar a guerra. E ata aquí un novo episodio de Historia Takeaway. Hoxe, como escoitastes, quedou un episodio un pouco máis longo. Agardo que non te resultara moi pesado. O obxectivo fundamental, xa sabes, é achegarte un pouco a historia de España, a nivel de segundo de bacharelato, darte unhas pautas, unhas pistas, un contido para poder resolver satisfactoriamente as probas ABAU. Mais neste apartado da parte práctica, que, insisto, non consiste en chaparse directamente todo o que ven tema, sino en ter unha orientación, unha perspectiva que te axude a afrontar os textos. Como sempre, xa o sabes, a forza de ser pesado. Si tes alguna dúbida, si tes alguna consulta, si queres que cambie algo, non o dubides. @facemoshistoria en Twitter, facemoshistoria@facemoshistoria.gal, a través do correo electrónico. E non esquezas de visitar o blog facemoshistoria.gal, donde ademais destes contidos atoparás outros interesantes que te serán de moita utilidade. Vémonos, escoitámonos.